Rianxo acolleu a presentación do novo libro de Suso de Toro, Terra de Sacrificio, un acto que pecha o ano cultural de Barbantia e que contou con música, público e moita literatura. O pasado venres, o municipio de Rianxo viviu un acto cultural destacado coa presentación do libro Terra de Sacrificio, de Suso de Toro. A cita, organizada pola Asociación Cultural Barbantia, en colaboración co Concello de Rianxo e Edicións Xerais, pechou o ciclo de presentacións literarias de 2025, un ano que foi especialmente activo para a asociación. A presentación comezou cun toque musical, coa interpretación da chelista Noa Crego Collazo, alumna da Escola de Música Local, quen foi a encargada de dar a benvida ao público. Noa tamén se encargou de pechar o acto cunha peza que capturou a atención dos asistentes. Os dixen, 35 anos despois, agora hai que lle facer unhas preguntas. Entón, hai unha figura no libro que é o autor, que efectivamente, que lle vai facendo preguntas, que o vai interrogando. Por que tal, por que cual, como é que... E realmente, el mesmo dille, a figura de Piñeiro, dille en algún momento a figura do autor e dille actúas como un fiscal preguntando, investigando como un acusado. E realmente é certo que a actitude da figura do autor ali presente, que sería a miña, pois sí que é unha actitude crítica para coñecer cousas deste paisano, non? Suso de Toro, pola súa parte, explicou os detalles da súa obra Terra de Sacrificio, unha novela que, segundo o autor, se presenta como unha nova e polémica interpretación da historia recente de Galicia, baseada nunha entrevista imaginada a dous grandes referentes da cultura galega, Ramón Piñeiro e Castelao. A novela pon de manifesto a diferenza entre a construción histórica dos personaxes e a realidade dos feitos, abordando temas culturais, políticos e persoais. Con esta presentación de Terra de Sacrificio de Suso de Toro, Rianxo pechou o seu calendario literario do ano.